Entre Ríos está destrozada. Está destrozada. ¿Cuál es el problema al que quiero llegar? Aparte de Entre Ríos, pues por ejemplo, hay algunos registros, hay algunas alcantarillas subiendo a San Francisco. Los coches que bajan en San Francisco, metro otro tema, pero ahora me explico, van a gran velocidad. Cuando bajan, los que suben no, pero bajar sí. Pouquiño a pouco vamos indo por tramos do Concello resolvendo, dado que a magnitude do deterioro pois era tremendamente considerable. No caso de Entre Ríos, todas as zonas que son consideradas de empedrado, por unha cuestión técnica, vámolas a deixar agora para o verán. Creo que una de las soluciones al tema de los autobuses y al tema de los colegios sería un poco llevarlo hacia la parte de atrás, de alguna manera, hacia Belvís. Es un espazo histórico a conservar e non... De feito, hubo algunha... Non é a primeira vez que nos chega esa suxestión de unir Belvís con... O sea, unir as trompas con San Pedro con a rúa interior polo parque, pero eu sinto moito, é un parque emblemático desta cidade. Volvendo ao do ruído e a habitabilidade da zona bella, eu creo que é bastante interesante as medidas contra o ruído. Eu particularmente, coa xente que anda na rúa, non teño tanto problema, pero sí o ruído dos propios pubs. Mapa de ruidos nos que teñamos contemplado mobilidade, recollida de basuras e ocio nocturno. Con eso poderemos buscar solucións. Na cidade histórica, durante este ano, houve unhas axudas específicas para mellorar as condicións acústicas das ventás nas vivendas da cidade histórica. Unhas axudas do consorcio que creemos que é unha liña na que hai que traballar para mellorar as condicións acústicas dos locais.